Que tal, señoras e señores? Prendemos as luces das cociñas da televisión de Galicia e xa sabedes que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa e nós queremos que mandedes moitísimas receitas porque os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche. Un aplauso para eles. Soltaron aí como unha música, verdad? De repente que dixen eu, guau, que pasada. Hoxe estou tremendamente emocionado porque hoxe temos un duelo de perdedores. Porque a última vez que veo Merche perdeu. E onte Xulio perdeu. Sí. O bandullo. Carrasquillas. Despois foi o bandullo, é gañei. Gañaches. Vale, pois entón chivaron mal, non é culpa miña. No, vale, pois entón non temos duelo de perdedores. Os perdedores somos nós. Os perdedores somos nós. Vale, que tal, como estades? Ti estás ben? Ben. Que onte vin que te cortaras e despois olvidei de preguntarche, estás ben? Nada, unha pupita. Unha pupita na... Gajes del oficio. Gafes. Moi ben. Gafes. Gafes del oficio. E a nosa queridísima Merche do Morrazo, como está? Ben. Ben? Contenta? Contenta sempre. Bueno, pois imos ver a receita de hoxe que promete moitísima. Ademais, a señora caeme ben xa de primeiras. A ver que nos trae Rosa de Santiago. Ola a todos, eu son Rosa e vivo en Teo. Como temos en temporada os pementos de Herbón, vou vos a dar a receita de como os preparo eu. Unha maneira que a mí me gusta moito son recheos de queixo. Primeiro lavo ben os pementos, doulle un corte ao largo e quito ben as semilliñas que ten dentro. Despois fagolle unha masa con queixo rallado manchego, queixo rallado de mozzarella, crema de queixo e tamén pimentos do piquillo ben picadiño. Unha vez que teño xa esa masa feita, vou recheando todos os pementos un a un. Cando xa están listos, metos no forno 10 minutiños a 180 grados. E listos, xa temos ben un bo aperitivo para acompañar cunha boa cerveciña fría. A ver como vos sai a vos. Ai, quen dixo Santiago, dixo Teo que están pegados, así que... Pero é que Rosa, xa falaremos con ela, ten un posto na Praza de Abastos de Compostela. Eso para min é o mellor do mundo. É peixeira, vai traer pementos. Increíble o doxe, Increíble. A ver, que vas facer ti? Pois o que diga a Rosa. En serio vas facer o que diga Rosa? Eu teño que ir escarmentando cañotas. Sí, en algún momento. Claro. E hoxe, adiviño, non usas manteiga. Pois, non. Ves? Vas aprendendo. E vou nos rellenar, como di ela, pero en vez de vou sustituir o manchego e o mozzarella por dos queixos galegos. Vale. E voulle meter un poquinho de xamón tamén. Encántame a idea do Vale. xamón. E despois, en vez de tomar a cerveciña, vou facer unha especie de rebozado ca cerveza, ca cervexa para fretilos. Vas rebozar con cervexa. Como se fora unha tempura. Que curioso, Que curioso. Bueno, pementos, recheos con cervexa. Non, con cervexa. No. Sí, bueno, Rebozados con cervexa. Se nos la traen... Tamén. E a ver que nos vai facer Merche do Morrazo. Merche, que vas facer? Pois eu vou facer unha salsiña moi rica de pementos de Herbón. E despois vou facer unhas hamburguesas, mini hamburguesas, e voulle poñer esa salsiña de pemento. Todo caseiro e moi rico. Pero ti aí faz un pouco de trampa. Por que? Sí. Porque a maior faz unha hamburguesa. Despois botas a veña unha salsiña de pementos de Herbón. Xa verás. Vas a probar a salsiña sola antes da hamburguesa e vas a dicirme que tal. Sabes que me gusta a min? O marmelo a marmelada de pemento. Sí. Encántame, cando está así doce, encántame. Está riquísima. Está Pois veña, moi rico. dádelle caña que temos que facer un programa e a xente ten fame, porque é hora da merenda na televisión de Galicia, é hora de merendar xusto agora. Estamos en directo, cociñando na TVG, se ti estás na casa e dis, oi, mira que curioso o que está facendo aquí Merche, Está facendo unhas hamburguesas cunha salsa de pemento, pois colles, chamas ao teléfono que vai aparecer en pantalla e comentas. Podes comentar o que queiras e ademais tamén imos repartir cartiños, 50 euros primeiro e 50 despois. Sobran nos cartos para repartir e queremos que a xente da casa gañe cartos, así que chamade, por favor. Merchi, contame. Esta salsiña de pementos vai a estar feita con así unha boa presada de pementos de Herbón, un cachiño moi pequeno de cebola e medio dente de allo. E imos a poñela aí no lume, está quecendo, dous anequiños de manteiga, así como se foran dúas culleradas sopeiras. Dous anequiños. Manteiga, Manteiga, sí. Dixéchelo ben, Manteiga. Poderíamos facelo con aceite, pero xa veredes, esta salsiña así moi rica para bocadillos, para incluso mollar uns nachos ou así, está moi rica. Bueno, se hai algún médico vendo este programa, comprenderá que somos moi fans de saltarnos a dieta neste programa. Somos fans, é así. Nos gusta nos comer ben, comer rico, abundante, non?
Ainda que as hamburguesas son pequenas, as de Merchi, gustanos comer rico. Eso. Moi fácil de facer o que está facendo hoxe Merchi. Pementiños, cebola, medio dente de allo e un pouco de manteiga. Xa está. Despois, para rematar, botaremoslle leite evaporado. Va, Que é? Leite evaporado. É como se fora un leite concentrado. Pos leite a aquecer, deixas que evapore un pouco a auga, eso é leite evaporado. Vendes así, non hai que facela na casa. Vale, pero podela facer se queres. Sí. É unha opción, en lugar de empregar nata, pois empregar leite evaporado. Pois a ver que nos di Xulio, que xa está marchando a súa receita. Vamos donde a Xulio. Xulio, contanos. Bueno, pois mira, eu teño aquí os dous queixos, que un é da túa terra, que é Galmesán, e outro é un San Simón da Costa, vale? Oi, que mestura máis boa. Claro, porque necesitamos dous queixos que sean un poquinho potentes. Que mestura máis boa. Bueno, ahora piquei un poquinho de xamón, que llevamos mesturar aí tamén. Vale. Recordemos que Xulio vai facer pementos recheos, vale? Eso é. Vai rechear os seus pementos co que está facendo aquí. Está Eso. mesturando dous queixos galegos e un pouquiño de xamón. Eso, vamos a botar unha poquinha de pementa e un poquinho de nata para que nos sirva como ligazón. Ah, vale. Vale, con E va sobre seguro tamén, Botarlle a un galego a unha galega, queixo galego e xamón. Claro, e pementos, E pementos, sabes? hamburguesitas a mí, sabes? É como outro día fun facer o pregón da festa do polvo ao bueu e o primeiro que dixen é que novedad que a un galego lle gusta o polvo, A Home, é ningún galego lle gusta o polvo, que fagan unha festa do polvo ao bueu. Claro, tamén. É verdad. Boa terra, boa terra. Boa terra. E os pementos igual, gustanos a todos. Gustalle tamén, sabes a quen? A quen? A Rosa de Teo. Que pase, por favor, Rosa de Teo. Hola. Que tal? Como estás? Moi ben, que tal? Como estás? Moi ben. Benvido ao programa. Gracias. Así que eres peixeira na Praza de Abastos. Pois. Que pasada, Sí. Tens que ver pasar por aí de todo, Sí, sí. Incluso eu creo que algunha vez viches pasar aos compañeros do programa a gravarte, Sí, seguro. Sí, Ves? meus pobres, sí. Pois Como que sí. meus pobres? Sí, porque nadie lle quere falar. Vale, moi ben. É complicado, é complicado. Bueno, pero ao final moi famos- ben, famos moi ben, vídeos Moi chulísimos. ben, sí, a verdad que sí. Como é que se che deu polos pementos? Gústanche? Sí, pois claro, moito. Sí? Estamos moito a todos na casa, sí, sí. Ai, Moito, mi- moito. E Xulio, ademais, estáche facendo caso. Estáme copiando. Estáche copiando, sí, estáche copiando un Claro, pouco a home, receita. Claro, deso se o que trata, quero é, deso o que se quero é o trata. voto. Eu quero o voto. E queres gañar, non? Claro. Despois do de onte queres gañar. Tal Oiches, cual, dime. por certo, quero que lle mandes un bico a teu fillo que está aquí vendo o programa. Sí, está aí, Está sí, por un aí, pequeño Aitor. Un Aitor, besito grande. Aitor, un bico É o grande meu que está fan. aquí, mamá. Mira, está facendo así, Que crack, vamos ver como rechea Moi aí, ben, moi Xulio. No, pois mira, primeiro estou nos baleirando, estou quitando o corazón Ah, e as pepitas. Tal cual, así, favor. Sí? mira, quen é ese? Quen é ese que está aí, que temos aí? Quen é? Ah, Aitor! Aitor! Manda un saúdo, aí está. Que grande teu fillo, Rosa. Ai, Dios. A ver, como é? Entón, abrimos, quitamos o corazón Vamos as sementes e despois imos utilizar ese relleno para para enchelos. enchelos Nada e despois máis. rebozalos. Que leva xamón, polo que vexo. Leva xamón, Así, xamón. dous tipos de queixo, en vez do manchego e a mozzarella que lle botas ti, pois puxenlle dous queixos galegos. Moi ben, claro. Tranquila, espera, vou a seguir vos, vou axudar a Mer. Vou axudar a Mer. Empecé a un poquinho limpiar, de nata. limpiei demais. A nata. Un poquinho de nata para que me unifique un poquinho a mezcla, para que non me quede tan Claro, suelta. eu botolle queixo... Crema de queixo. Crema de A queixo, crema, claro. sí. Pero Pois a bueno, ver, sí, está eu- ben, eu está a ben, ver- vamos a ver. Eu a ver se chego. Teño que ir aí, eu tamén. Xa está. No, Xa está, limpiei a cociña e... Xa chegou o Capitán Cociñas a arranxar os problemas de Merchi, non pasa No, nada. xa está. Todo por limpiar. Convénceche o recheo. Sí, claro que sí. Eso que a min tamén me gusta con manchego, pero onde estén queixos galegos. Sí, é o meu claro. presupuesto, claro que sí. Sí, sí, sí. Moi ben, pois vamos ver entón que é o que está facendo Merchi, mentres aquí pica Xulio. Vamos aquí, vente. Merchi, Estou facendo... solucionaches os teus problemas Sí, ca foi vitro? todo por limpiar. As vitros é o que teñes, sabes, na casa, cociñas eu polo menos con gas, e non é que estou acostumbrada Pois Esa cando é veñas mellor. aquí, as maus quietiñas, vale? Había, digo, vou a limpiar un pouquiño xa que teño tempo, no. Vale, entón, vexo que estás aí. Facendo os pementos, co cachiño pequeno de cebola e co allo. Botelle tamén un pouco de sal e un pouquiño de pementa.
Vai pochar aí e despois é cando lle engadimos o leite evaporado. Queres lle meter os fociños? Mete, mete. No, xa desde aquí No, xa no, fais mete, así, mete, mete. Aí, aí. Moi ben, hombre. Encántame cando os cociñeros fan así, Hombre, porque sí que se Todos os recolle. aromas, verdad? Sí, sí, sí. Sí, sí. E notase tamén a base da manteiga, sabes, que lle botaches. É un pouco diferente. Está guai, mola, mola. Con isto todo vas facer a crema, non? Sí, unha salsiña de pementos que hai que llevábamos a botar o panciño. O pan, a salsiña de pementos e despois a hamburguesa por riba. Se estivésemos no boxeo, podría ser un combate por puntos. Os puntos quen vai gañando? Así para ti, así de primeiras. El vai máis acorde ao que eu fixen, claro. Ahora, eso está moi rico, claro. El está acorde ao que eu... Claro, el está acorde... De momento está copiando que eu... Ainda que lle cambio os queixos ou ainda que cambio o pimento que lle botei... Eu botei pimento de piquillo. Pero, bueno, o xamón tamén pode darlle moi bo toque. Moi bo resultado. Ui, Xulio, Sí, sí, pode dar... Pero, bueno, sin menospreciar o dela, No, pero sabes que pasa? Pero, bueno, claro... Ti non te preocupes, Rosa, pero sabes que pasa? Normalmente, el, cando lle din que vai ben a cousa, despois vai a Emocionase e... El pincha aí e despois xa se desfai. Sí, confío, me levo cada carallo que... Verdad? Despois cortas ti. Bueno, Rosa, vou che pedir que te sentes ali na zona de sufridores, na nosa cadeira, e vémonos agora, vale? Perfecto. Graciñas, un aplauso para Rosa, a xente que está aquí no plató, ao seu fillo, que lle aplauda. Rosa de Teo. Creo que temos unha chamada de alguén que quere comentar as receitas. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Hola, buenas tardes. Con quen falo? Con Maite. Maite, de onde? De Neda, dixéronme. Sí. E que tal? Moi bien. A mí soname que estiveches aquí, verdad? Creo que sí. Creo que sí, di. Creo. Entón, claro, como nos botas de menos, chamas outra vez. Claro, é que me encanta veros pola tele. Ai, a nos encántanos que nos vexes e que veñas aquí tamén. O sea, xa che vou dicir, tens que volver. Claro. Bueno, a ver como se pon a cousa. A cousa está ben posta xa. Eu falo ora cos compañeros e digo, hai que ir por ela a Neda, xa está. Acabouse. A ver, que che parecen os pementos? Gustanche máis os de Xulio ou os de Merchi? Mira, a cuestión é probalos, porque eu nunca fixe ninguna receta con os pimentos de herbón. Non? No. Eu aquí o típico é facelos fritidos na sartén e acompañalos ou ben con carne ou ben con unha tortilla. Claro. Eso é cando os pides tamén nun bar, non? Unha ración. Tamén. Claro, é así. Bueno, en calquera caso, a min dá má idea de que, mira, o recheo de Xulio, que o estamos vendo aí, ten un aspecto maravilloso, Ten un aspecto que, ojo, cuidado, Sí. A ti gustache mesturar os queixos, co xamón e demais? Sí. Ves, Maite? Sí, é que ten unha pinta, estou no vendo, ten unha pinta. Verdad? Pois mira, que ahora vou ser un pouco malo co que está pinchando as cámaras porque voulle dicir, ahora enséñalle o de Merche. Enséñalle o de Merche ahora. A ver que é o que está facendo Merche. Mira, ves, mira. Están me poñendo dentes largos. Ves, mira. É que non sei pa que veñas aquí, entendes? Mira. Botámoslle o leite evaporado. Que maravilla. É o de Merche. Sí, este é o de Merche. Maite, está facendo unha cremiña para acompañar unhas mini hamburguesas. Ollo, Vou ter que ir pronto, Ves? Se te dicía. Pois mira, mentras tanto nos quedamos aquí cociñando e ti tes que vir, xa está. Non hai máis. Vale. Vale. Nos quedamos niso. Veña, un bico xigantesco. Un saludo a todos. Chao, gracias por chamar. Chao. Chao. Que maravilla, Que maravilla. Como vai esta salsiña? Vai moi ben, a ver como a recende. Eu moito estilo non teño para darlle voltas, pero Que para chegar sí. de papá, eso. Xulio, vente, mete aquí o nariz, ves? Ves? Que? Estou un poquinho atascado. Pero ainda así... Faltaralle moito. No, xa está. Vamos a pagar. Ben boa pinta, Boa textura. Fíxome gracia que lle veu dar clases a Merchi. Dixi, faltaralle moito, Merchi. Como vestí? Faltaralle moito. No, xa está. Ai, Dios. E con isto que faz agora? Ahora temos que facer un pouco de ruido, sí ou sí. Que vas facer? Hai que bater un pouquiño. Xa estamos. Claro. Para Esta facer muller, salsa. esta mar Begoña, deste lado sempre teño problemas. É mantequilla, É mantequilla. Pouca, pero non nata. Mantequilla sí, pero nata non. Bueno, pois volca aí todo, porque este momento a min daba un pouco de medo, xa sabes. Bueno, a min
A min é a xente... os cámaras. Claro, os cámaras, a xente de son, sabes? Todos os compañeros do programa xa están. Xa está a Merchi, dando a batedora. Que non, que é un poquinho solo, que é unha salsiña pequena. Hola. Isto levache nada, non? Nada. Levache nada. E ti como vas, Xulio? Eu vou empezar a rellenar, o que pasa é que como me dixeche que fora a mirar a salsa, confiéime. Confiaches. Claro. Pero bueno, ahora xa os vas encher, non? Vamos empezar a rellenar, sí. Vale, moi Vou ben. bater, entón? Sí, mira, está ben que empeces a bater, pero mentras bates é mellor que a xente vai vendo outras cousas, porque senón vai ser un pouco problemático. Vale, isto, Merchi. vale. Paréceme. Ti crees que a Galicia lle gusten os pementos? Hai un pouco de todo. Sí, home, Xa sí, che digo seguro eu. que sí, Como os seguro que pementos sí. de Padrón pican ou non, hai xente a que lle gusta e hai xente a que non. Vémolo. A mí o pimento non me gusta. No encantan los pimientos. Los de Padrón. Así que me gustan los de Padrón pequeños así como para picar. De Padrón, que é o máis leva. Son ideales. Los pimientos fritos, eso es una delicadeza. Vamos, eso es una delicatessen. Unos pican y otros no. Los del huerto de mi padre. Me gustan así, a la sartén vuelta y vuelta. Simple, que sepa pimiento, vaya. Gústame cociñar, non me gusta comelos, pero que leven as comidas o sabor, sí. Incluso si hago paella le echo pimiento. Más para acompañar, sí, quizás. Sobre todo con el pescado o así también. Acompañan cualquier comida, cualquier ensalada estupendamente y sobre todo fritos son ideales. É que non me gusta. Que lle vou facer? No, pimiento relleno no he hecho. No los suelo rellenar. Relleno de arroz. Con bacalao. No, nunca hice, la verdad. Eso mi abuela, sí. Que ricos están os pementos de Herbón. Todos os pementos que se fan en Galicia encantannos aos galegos e as galegas. E quero ver o resultado da batedora de Merchi. A batedora do Morraso. Ben ver. A A ver. ver que che parece. Deixo isto por aquí. Proba, batedora necesito do que me Morraso. axudes a ver que tal está de sal e de pimenta. A ver. Aunque pica moitísimo. Tocou yo algún pimento picante? Está bo, pero pica que rabea, Eso era porque levaba algún pimento Rosa, picante. gusta Segundo que pique. asalto. Rosa, vente. Ahora sí que temos, xa verás. Espera, Rosa, ti vente para Agua, trae agua xa Pues para eso é que... Auga non sei, creo que é mellor utilizar pan, Ay, madre. A ver, pica que rabea, ti. Aí Pues picaba entón máis dun, era que os pimentos iban picantes. Mima. Estamos Eso a unha final. culler grande, tío. Madre mía. Eso que estamos a finais de agosto e os pimentos pican. Pero bueno, pode estar rico, porque a mí sí que me gusta ese toque picante moitas veces. pouquiño. Por Sí, exemplo, tampouco pa tanto. claro, coa cociña Aguantas, mexicana ou así gustame moito, sabes? Ou con unha hamburguesa que diste, pode Claro, vai llevar levar un un toque moi pouquiño. interesante. Un pouquiño o pan. Non vamos a comer a culleradas. O... Sí. Eu creo que sí. Está ben. Eu creo que sí. Nós temos fe. Aí. Creo en ti. I trust in you, como dirían os ingleses, vale? O sea, Pero creo va. moitísimo en ti. Vamos ver que é o que fai Xulio. Vai un pouco o gas a isto, vale? Veña. A ver, Xulio, que estás enchendo... Eso despois vai quedar suavizado a hamburguesa, Sí, claro. Non vos asustedes que... Claro, pero, por exemplo, os teus pementos que lle estás quitando o corazón, pode ser que piquen menos ou non? Pode ser, pero tamén como veña un rabioso, que ca Xa, suerte que claro. teño vaiche tocar, Carmen. Xa. E creo que sí. quitei as sementes tamén, para facer a salsa quitei Claro, as que sementes. Pero hai que quitarlle o nervio tamén. Sí, todo está que... Está todo É que limpo. cando viñeron os do pementos de Herbón ao programa, o quen anda aí, explicaronnos que eles ao tacto, saben cales pican. Como te quedas aí? Pois non sabía eu. O tacto, Pois se eles collen e ao tacto xa van sabendo. Pois Increíble. nós o que facemos é quitarlle todo Claro. este nervio e a semente. Bueno, estou rematando xa de... Mira, Vale. este será o pemento aberto, apertamos o cu mala punta E xa abre. e xa se nos abre. Entón metémoslle para dentro e volvémoslo ao seu ser. Xamón, queixos galegos, nata e un poquinho de E pementa. digo eu, e hai algún, o sea, pode pasar que ahora fritilos, porque os vas fritir, que se bote por fora, que se esparrame. Por eso lle vou facer o... Por eso vou facer o rebozado, porque teño bastantes puntos para que se abran, Vale. entón, para intentar evitar que non se abran. Previndo, Claro, porque Carmen fainos ao forno, verdad? Ao forno, sí. Claro, entón... E abren, claro. Claro, Sale o queso. Oi, Rosa, perdón, Carmen. Oi, Carmen, perdón, Rosa. Rosa del Está Carmen. nervioso. Carmen, eso. Xulio está nervioso, quere gañar, e xa lle pode presión, xa lle pode presión. Díceteme que querías uns pementos.
Si, se vas fretir necesitamos poucos. Queres uns picantes? Teño picantes. Queres fastidiar o plato. Da igual, os que queiras. Afogan picante. Mira, estou fritindos como me enseñaron en Padrón. Sin o rabicho e sin o capuchón. Correcto. Mira, Rosa, ven, que isto é moi interesante. Isto é unha cousa na que pecamos moitísimo cando facemos pementos. Ai, que non me salte. Que a xente fai nos co rabecho. E ali en Herbón, en Padrón, todos din non. Sin rabecho. Sen rabecho. Sen o capuchón. Que non este o aceite moi quente. No, pois o teu ferve, Dándolle voltas continuamente para que se fagan por todos lados. Guau. E tampouco fritilos moitísimo. Hai uns perdigóns de aceite por aí, Merchi. Pero aí, que facemos? Ti que propós facer? Pois que te queimes ti, non me quero queimar eu. Sabes? Pois si, ti seguro que os faz, Por rabecho. Por rabecho, verdad? Sí. Bueno, temos a Merchi fritindo pementos e temos que saber como é o rebozado de Xulio. Xulio, a ver, contanos como é o teu rebozado. Moi ben, pois mira, eu vou empezar a quentar un poquinho de aceite porque senón non me vai dar tempo. Vale. Isto é para fritilos despois, vale? Vale. Simplemente que se vaya temperando un pouco. Pero non moito, non? Vexo que lle puxetes ao 4 de novo. É novo. un rebozado moi sencillo. Vou utilizar un ovo, un poquinho de sal, fariña e cerveza. Esta masa ten que reposar entre 15 minutos e unha hora na nevera. Vale. Vale? Espera, Entón faremos a maxia televisiva. Eso é. Entón o que vamos facer nós é botar un pouquiño de levadura para evitar ese reposo. Non vou facer magia nin nada. Vale, repíteme por favor os elementos do rebozado. O rebozado en sí leva sal, ovo, cervexa e fariña. Vale. Con tres xa me vale. Que tres ingredientes ten o rebozado de Xulio? 50 euros en xogo. Fariña. 3 dos 4 que dixo, con 3 xa me vale. 50 euros en xogo. Fariña, cervexa e sal. Vale, pois eses tres. Eses tres. Son Comezade a básicos. chamar, por favor, señoras e señores, ao teléfono do A Voltas co Prato porque repartimos 50 euriños para a compra. Cachos der, Bueno, mira, sí, ves? non está mal. Non veñen mal, verdad? Non veñen mal, non. Mira, cañotas. Vamos botando, batín o ovo, botei a fariña e agora vamos botando a cervexa pouco a pouco hasta ter unha masa lixeira e fina, sin grumos. Eso xa vale tamén para rebozar o peixe. Ti algunha vez? É unha gabardina que se utiliza para as verduras, para gambas. Ti algunha vez fixeres rebozado así con cervexa? No, con cerveza nunca. Sí que o oira, Sí que Pois o oira. De feito, moita xente a veces pregunta como aguanta, non sei, o rebozado nos calamares, no chipirón. Pois eso che vou decir agora. Para que nos aguante este rebozado, hai que pasar todo primeiro por fariña. Pasámoslo por fariña, escurrímola ben, pollamos aquí e imos para. Ah, moi ben. E con eso xa non se separaría do calamar, non? Vámolo ver. Cando vas a un bar o calamar nunca se separa o rebozado do... Vámolo xogar, a ver que pasa. co pimiento, vámolo xogar co pimiento. Seguro que o peixe sale ben, pero co pimiento... Vamos a intentalo, a ver. Rosa dubida moitísimo. Eu tamén. Non te preocupes, Rosa. Pois eu tamén. Aquí dubidamos todos. Rebozas ou non rebozas? Sin miedo, rebozo. Pode ser. Veña. Ahora vamos a llevar xa a caña. Recordamos os ingredientes do rebozado para a pregunta dos 50 euros. Os fundamentais. Fariña, cervexa e ovo. 50 euros, veña, chamando a Televisión de Galicia que estamos repartindo cartos. Imos rebozar os pementos. Pementos de Herbón rebozados no Voltas co Prato. Hoxe demoslle voltas ao prato, Claro. Hoxe sí. Mira, primeiro, botámolos na fariña. Ah, parece fácil. No, faino outra vez, que quedou moi bonito. Mira. El meneíto. Isto é como se estiveras vendo un combo dominicano ahora mismo. E agora, vámonos a sacudir ben. Que guai. Como mola. Eu sei que en Herbón, como dixo Merchi, non friguen co rabexo, pero para nós fai nos falta, Vale. Pois vai rebozando que creo que temos chamada. Hola, que tal? Boa tarde. Teresa. Hola, buenas tardes. Teresa de Arzúa. Sí, Teresa de Arzúa. Bueno, Teresa, que me dis? Non fai falta que contestes 50 euros para ti, só por ser de Arzúa. Por ser de Arzúa, Teresa, xa os mereces. Que tal, como estás? Moi ben. Chamo todos os días, por fin hoxe tocoume. Bueno, é que sabes que está todo o mundo en Galicia chamando a Voltas co Prato, é moi difícil. A verdad que sí, é moi difícil. É que é difícil, parece fácil, pero non, é como temos un teléfono, entendes? Sí, claro. Sí. A ver, que che parecen os pementos de Herbón? Gústanche?
Sí, moitísimo, moitísimo. E ti como os faz na casa? Fritos, igual, cando fago tortilla, fago puñero, ou con cachelos, ou con calquera cousa. Ves? Sí que están vos, sí que están vos. A verdade é que entran con calquera cousa, é o bo que teñen. Con calquera cousa, efectivamente. A ver, coméntame os 3 ingredientes que leva o rebozado de Xulio. Por 50 euros, para Arzúa. Cerveza, fariña e ovo. 50 euros que van para Arzúa, aí está, moi ben. Moi ben. Gracias, Nada, gracias. non te preocupes, Teresa, paso pola tua casa e xa me invitas a tomar algo. Vale, cando queiras. Vale, mira que pinta, mira como se frita, mira os miros, que sí. están, mira, pai. Buah. Buenísimos. Pemento de Herbón recheo, eu na vida virei isto, é rebozado. Ti algunha vez, Teresa? Non, eu nunca o fixen, nunca o fixen. Bueno, pois mira, hoxe Rosa vai nos probar. Se ti ves algún día ao programa, podes probar ti. Vale. Xa podes vir comigo, un día que vai a Arzúa a ver xa comigo. Amén. E además, seguramente que me conoces, porque eu era... Chamábanme Teresa da Carnicería. Ah, claro que sí. Pois mira ti, pois xa ves un día comigo entón, Teresa. Vale? Vale. Veña, un bico. Chao, igualmente. É outro bico para Arzúa, que é a mellor vila do mundo. A máis bonita, por certo. Veña, como van esos pementos? Pois mira, xa casi empezan a estar, ves como van dobrando, non abriron, Non abriron. Tivemos suerte. Ves, aí está. Tivemos suerte. Non abriron, Tivemos suerte, sobre todo eu. Xulio, estás, vamos, luciéndote moitísimo. Están para sacar ou non? Vamos a deixaros un poquinho máis, porque dame medo que non se faga o pemento. E, bueno, tamén que teña un poquinho de color dourado. Vale, pois mira, mentre salen ou non salen, vamos ver como está o de merche. Moi ben. Deixamos a merche un pouco abandonada aí cas hamburguesas, a ver que fai, vente. A cada hamburguesiña, como xa lle din a volta, solo se dá a volta unha vez, vamos a poñerlle xa un cachiño de queixo. De un San Simón da Costa, un poquinho afumado. Está moi rico, este un pouco grande. Mini hamburguesas caseiras. Sí, as hamburguesas están feitas con carne de tenreira, carne de porco, botelle un pouquiño de queixo relado, e un pouco de allo e pirixel. Que maravilla. Despois leva queixo San Simón da Costa, por riba. Estás pasando tamén pola tixola un pouco de cebola. Sí. E a salsa de pementos, que é a túa grande baza. Sí. Vale. Dios. A ceboliña así pasada pola tixola para as hamburguesas queda espectacular. Que ben moi listo, Sí. Non hai que darlle, non hai que presionar a carne, que se vaya facendo sen darlle... Sin presionar para que non saque os... Con calma. jugos. Rosa, está remontando un pouquinho, Sí, a verdade Está remontando, Rosa, vouche pedir que vayas outra vez para a cadeira, porque, mentras tanto, voulle contar 4 cousiñas a Galicia sobre os pementos, vale? Moi ben. Grande Rosa, porque os primeiros pementos chegaron de América no 1493, polo visto, foi cousa do mesmo Colón que os trouxo pa aquí. E mirad agora, danse que é unha maravilla. Estes pequerrechos, que tan ben coñecemos, chegaron ao mosteiro de Herbón hai xa 400 anos. Son brillantes, moi ricos, e como xa sabedes, uns pican e outros non. Iso sí, cun queiro facíalle moita graza e sei que lle prestaba o picor, porque así pedíalle polo viño, claro, era parvo con queiro, En Galicia tamén hai outros, e todos son estupendos, sobre todo neste tempo. Aproveitade agora e comedios fritidos, recheos ou como máis vos preste, o caso é comelos. E, por certo, fanlle festa na Carballeira do Mosteiro de Herbón, pero se non podedes ir, en calquera outro recuncho de Galicia, hai onde comelos ou onde mercalos, que nunca é tarde para aprender a cociñar, e menos con este programa de cociña. Cociña en directo na Televisión de Galicia, a voltas co prato. Agora sí que os sacaches. Sí, ahora xa empecé a quitar algúns, eso é. Agora sí. Ves? Pero xa se ve que están feitinhos. Mira, tenos que ver a xente na casa, porque isto senón non é nada. Mira. Ves? Fixádevos. Se están cociñados por dentro. Que maravilla, fixádevos. Pemento de Herbón, recheo e rebozado. O invento do século por Xulio de Silleda. Bueno, vou ir montando as hamburguesiñas tamén, Sí. Está reclamando a miña atención? Sí, un poquinho. Vou a botarlle, como quedou picante, voulle botar pouquiño, vale? Isto depende un pouco de como se sayeran os pimentos. Non foran picantes, podíamos botarlle un pouquiño máis. Moi ben. Pero eso non o controlamos, nós. Pois mira, creo que temos pregunta de concurso e vou na facer. Quen fixo a salsa dos pementos? Quen dos dous fixo a salsa dos pementos? Quen fixo a salsa dos pementos? 50 euros en xogo, vale? 50 euros. Isto vai estar... Que decías da salsa, ti? Que vai estar boísimo. É que picaba un pouco, que igual a fixen eu,
Igual. E agora, sabes, o ideal sería coller un pemento que non estivera picante para poñerllo por riba e poñerllo espetiño. E que tamén se lle pos un pemento picante sobre a salsa picante? Claro, veña, vou arriscar. Vale. Un destes que non é destes puntiagudos. Non, nos queda así mal asunto, moi ben. Moi ben, vamos a coller este, por Porque exemplo. na forma tamén yo notas, non? Ou iso din, polo menos teño cuidado. A ver, este así. Vale. Ola, que ben, E vamos a pinchar así. Moi ben. E así vai a ser a nosa mini hamburguesiña. Moi ben. Pois vamos xunto a Xulio mentre deixes isto aquí. Mira que bonita, Deixa aí, porque está... Vou montar outra. Vamos xunto a Xulio, a ver. Xulio. Pois isto xa que a última Xa tandada. estás. Pois veña. Vainos sacando porque tens que emplatar xa, que se acaba o programa, amigo. Moi ben. É así. Pois ala. E mentras tanto vamos chamar a Rosa. Rosa, ven para aquí que chegou o teu momento. Chegou o teu momento. Vamos ver, colócate ali, por favor, naquela esquina dali, para probar, e vamos ver o emplatado de Xulio. Mira. É moi sinxelo, porque é, como dixo Rosa, un aperitivo, unhas aliñas de sal, e nada máis. E xa está. E queda así, mira que elegante. Todo o gusto nun bocado. Moi ben, xa está todo dentro. O bonito está dentro. Por veña, levo para ali, vamos. Ai, Dios. Hoxe estou contento, porque está emocionante o conto, porque... Sí, parecía que iba a ir dunha maneira e ao final vai doutra, xa veremos. No, pero mira, ves. Xa veremos. Vamos alá. Poñedevos aquí os dous. Comigo. Ai, que me atraganto. Comigo. Rosa, por favor. Venga, vamos. Procede. Ai, quedei atragantado, Así de repente. Que veñen de freír, queiman, É que queima, Por se queres a hamburguesa, claro. Aí. Tentino, Vamos a empezar ca vai probando a miña hamburguesa venga, mientras tanto e creo que temos chamada telefónica. 50 euros en xogo. Josefa, de Marín, que tal? Boa tarde. Boa tarde, guapo. Ai, Dios mío, que bonito, canta emoción así. Dios mío. Hombre, claro. A ver, contame, gustan os pementos ou non? A mí encantan os pementos. A que non lle gustan os pementos? A ver. Hombre, claro. É que se hai alguén a que non lle gustan os pementos é mellor que xa non este aquí, entendes? Xa te digo eu. A ver, contame, quen fixo a salsa dos pementos? A chica, que non me acordo como se chama agora. ahora. Ai, tenme que decir o nome, por favor. Puxeme nerviosa. Ai. Eu son Xulio, ela é... Oye, que che chamei guapo, Escoita, ela é Xulio, ela é... Ai, que non me sale ahora o nome. Bueno, pois volve chamar outro día, non che podo dar os 50 euros, sinto moito. Bueno, veña, damosche un aplauso, eu sí. Chama outra vez. Un bico. Beatriz. Beatriz. Vale, veña, xa virás outro día, chao. Un bico. Chao. Dios. Madre mía, mini que hamburguesa difícil, de pementos recheos. A mini hamburguesa levaba salsa de pementos. Tesme que decir, Rosa, de Teo, quen fixo máis rico dos dous? É complicado, pero bueno. Pero a vida é así. A vida é así. Eu voume decantar pola hamburguesa. Merche a ganadora do Voltas co Prato contra todo pronóstico, porque picaba, pero ao final, mirade, picaba, pero ao final soltou a noticia. Está moi bon. Moitísimos parabéns. Grazas por vir. Nada, gracias a vos por invitarme. E a vos por vernos desde a casa. Vémonos mañá no Voltas co Prato e no Quen anda aí verán. Chao, ata mañá. Mañá.